tal? Moi boas tardes. A noticia do día ten o nome de José Tomé Roca, o presidente da Deputación de Lugo, secretario xeral do PSDG nesa provincia e alcalde de Monforte, descarta dimitir tras ser denunciado por acoso sexual. Ata 6 mulleres o acusan nas canles internas do PSOE. Tomé nega as denuncias e aférrase aos cargos. Que non hai ninguna prueba, ninguna, ni la pode haber, porque non é verdad. Evidentemente, tomaremos as accións legales que procedan. Vamos a seguir traballando polo Concello de Monforte e pola provincia de Lugo. As denuncias que recolle un programa de 4 detallan os casos de polo menos 6 mulleres. Acusan a Tomé de tocamentos, chamadas de acoso, comentarios denigrantes e mesmo de ofrecer un posto de traballo a cambio de manter relacións sexuais. Tamén aparece o líder dos socialistas, José Ramón Gómez Besteiro, asegurando que non lle constan esas denuncias. Hoxe o PSOE confirmou unha e Besteiro anulou a súa axenda. Entre as denunciantes hai mulleres que tiveron cargos no partido e traballadoras da Deputación lucense. Un dos 3 cargos que ten José Tomé, o de presidente desa Deputación de Lugo, depende dun pacto co BNG. A líder dos nacionalistas galegos, Ana Pontón, pide que dimita, pero non lle retira o apoio ao PSOE na institución. Polo ben da institución, creo que o lóxico é que se non dimite, o Partido Socialista o a parte do seu cargo. Alfonso Rueda urxe o PSOE a que explique os casos de acoso no partido. O presidente galego cree que é preocupante que se repita en varios casos o mesmo patrón. Es muy preocupante ver cómo en cascada van saliendo casos. El partido que presumía de feminismo, feminismo y socialismo decían que era lo mismo. Estamos viendo en qué consistía todo eso y cuál era la verdadera realidad. E vexan como operaba unha banda especializada en roubar mercadoría de camións. Resgaban as lonas para facerse cos electrodomésticos, produtos de automoción ou medicamentos. Só o material que recuperou a Garda Civil vale máis de 800.000 euros. Hai 12 detidos por unha vintena de asaltos. Pontevedra acaba de inaugurar o seu ano xubilar que conmemora o centenario das aparicións da Virxe María e do Neno Xesús por parte de Sor Lucía, que viviu aquí nesta casa de Pontevedra durante máis de 20 anos. É o que se coñece como a Fátima española, todo un ano en que milleiros de peregrinos van poder vir ata aquí a gañar este ano xubileo concedido polo Vaticano. Nos deportes, o Celta destraba esta mañá en Afouteza pro partido de mañá. Volve a competición europea a Balaídos. Non están convocados Pablo Durán, Carlos Domínguez, Cervi nin Aidú. Os de Giralde xogan contra o Boloña, un encontro que non vai ser doado. O Boloña nestes momentos quinto na Liga Italiana. No tempo tivemos unha mañá fría con néboas no interior, pero o sol é o protagonista xa pola tarde. Irán clarexando os ceos nas próximas horas de sur a norte. Iso sí, con temperaturas algo máis baixas que as destes días. Tremor na política galega. O presidente da Deputación de Lugo, o socialista José Tomé, aférrase aos cargos despois de transcender nos medios denuncias de 6 mulleres por acoso sexual. Alejandro. Sí, 6 mulleres que estarían vencelladas co Partido Socialista e que tramitaron esas denuncias por unha vía interna do propio partido. Unhas denuncias nas que se fala de presuntos tocamentos, tamén de presuntas chamadas e tamén mensaxes subidos de ton ou incluso de ofertar traballo a cambio de relacións sexuais. Unhas horas despois xa temos a reacción do propio José Tomé. Foi nun acto no Concello de Monforte de Lemos. Allí dixo que todo o que saiu publicado é mentira, que non hai probas e que non vai dimitir. Ademais, tamén anunciou que ante estes feitos xa se reuniu cos seus abogados, que vai tomar medidas legais ante unhas acusacións que din que poden facer moito dano a él mesmo e tamén a súa familia, e tamén explicou que agarda poder defenderse como calqueira outro cidadán. Sacudida no socialismo galego, os focos en riba deste home, José Tomé, alcalde de Monforte e presidente da Deputación de Lugo, home de confianza da Dirección Galega e Nacional. Sobre el, a denuncia de 6 mulleres na canle interna do PSOE, acúsano de acoso sexual. Totalmente falso e mentira.
Son mulleres que tiveron cargos no partido, traballadoras e asesoras das institucións que dirixe. Non hai ninguna prueba, ninguna, ni na pode haber, porque non é verdad. El négao, pero segundo as denuncias, José Tomé derivaba a sexo calquera conversa e mesmo chegou a ofrecer traballo de funcionaria ou interina a cambio de relacións sexuais. Relatan medo mesmo a sentar preto del, por tocamentos por debaixo da mesa. Acoso en persoa, por teléfono, con chamadas subidas de ton e con mensaxes obscenas, unha actitude que din se repetía frecuentemente. O presidente da Deputación séntese vítima dunha chantaxe e avanza accións legais. Porque, por moito que sea mentira, minte que algo queda, non? Es un montaje. É evidencia. A que obedece non o sei. Algún día se sabrá, pero é evidente. As mulleres din sentirse indefensas e ignoradas pola dirección do partido, apuntan directamente á cúpula, aseguran que o sabían e miraron para outro lado, mentres José Tomé anuncia que seguirá coa súa senda e, de momento, descarta dimitir. José Tomé Roca é unha figura clave no Partido Socialista de Galicia. Acumula 3 cargos. É presidente da Deputación Provincial Lucense dende o ano 2019, unha institución que cogoberna co Bloque Nacionalista Galego. Tamén é o máximo responsable do Partido Socialista en Lugo, porque é o secretario xeral nesa provincia dende agosto de 2019. Ademais, José Tomé é o alcalde de Monforte de Lemos dende hai unha década. Tomé di que non vai dimitir, pero non todos os seus cargos dependen del. O de secretario xeral do PSDG en Lugo depende do que decida o Partido Socialista. A cúpula do partido decide arestora que vai facer. O alcalde da Coruña, a alcaldesa, exíxelle contundencia. Os teléfonos soan unha e outra vez na sede socialista. A cúpula decide arestora que facer coas denuncias contra José Tomé, un dos homes clave do partido en Galicia. As denunciantes apuntan a 3 persoas, a secretaria de Organización en Lugo, Pilar García Porto, Lara Méndez e o mesmo Besteiro. O secretario xeral, nunha primeira reacción, No me consta ninguna denuncia ni de ninguna compañera del partido o de fuera del partido. Si hay denuncia, como saben, nosotros vamos inflexibles en la aplicación de nuestros protocolos. Hoxe suspendeu a axenda, si falou a súa man dereita, a secretaria de Organización, unha das persoas que, segundo as denunciantes, sabía o que estaba a pasar. Foi preguntada unha e outra vez, pero a resposta repetiuse. Había coñecemento do partido sobre as denuncias? Se aclarará todo o que poida estar en dúbida. Vostede tiña coñecemento directo, como din algunhas das denunciantes. Non aclarou nin esta nin outra cuestión, pero si anunciou para hoxe mesmo un pronunciamento contundente do partido. Tristeza, pero tamén repugnancia ante calquer acto. A alcaldesa da Coruña marcalle o camiño á dirección. En este caso se investigue con la máxima celeridad, con la máxima firmeza y contundencia. No caso Salazar, a presidenta do partido en Galicia, Carmela Silva, foi unha das mulleres que reclamou unha transformación feminista profunda que remate con calquera protección aos agresores. O outro cargo que acumula José Tomé, o de presidente da Deputación de Lugo, depende dun pacto co Bloque Nacionalista Galego. Aí precisamente pon o foco o Partido Popular na responsabilidade do BNG para romper o acordo na Deputación. Que hai que recordar que o señor Tomé presida a Deputación de Lugo tamén cos votos do Bloque Nacionalista Galego e, polo tanto, está na súa man, está na man do BNG dar remedio a esta situación que nos parece simplemente intolerable, inasumible e que requiere dunha actuación contundente e rápida. Os nacionalistas por agora non o rompen, pídenlle ao Partido Socialista que actúe e aparte de inmediato José Tomé das súas funcións políticas. O presidente da Deputación creo que está nunha situación imposible e polo ben da institución creo que o lóxico é que se non dimite o Partido Socialista o aparte do seu cargo. Tapar un caso destas características é gravísimo e creo que todas as persoas que puideron estar implicadas nese proceso pois deberían de asumir as súas responsabilidades e miraron para outro lado. Alfonso Rueda ve preocupante a sucesión de denuncias por acoso sexual contra cargos do PSOE e di que urxen explicacións porque se está a repetir un modelo de conduta.
O reacciones tardías o ninguna reacción y ninguna explicación. Insisto, es muy preocupante ver cómo en cascada van saliendo casos. El partido que presumía de feminismo, feminismo y socialismo, decían que era lo mismo. Estamos viendo en qué consistía todo eso y cuál era la verdadera realidad de lo que pasaba con muchos dirigentes socialistas. O caso Tomé é a pinga que enche o vaso das denuncias de acoso sexual dentro do PSOE. Súmase as do ex-asesor de Moncloa, Paco Salazar, e a do líder socialista en Torremolinos. Estes casos centraron hoxe a última sesión de control ao goberno do ano no Congreso. Nos corredores do Congreso, os xornalistas preguntaban polo presidente da Deputación de Lugo. Obviamente non lo conozco. Os socialistas evitan os nomes propios, pero lanzan un aviso. Todos serán apartados con contundencia. Pero a resposta do PSOE ante as denuncias internas por acoso sexual non convence os seus socios. Creo que debería ser mucho más claro y mucho más contundente. Lo inútiles que son. En este caso y en tantos otros. Que se escuche a las víctimas, que se las ponga en el centro y que se actúe con contundencia. Xa dentro no hemiciclo, o PP fixo destas denuncias o argumento central das súas críticas. Mire, ha pasado usted de hermana yo si te creo a calladita estás más guapa. Visto lo visto, la lección de feminismo se la debieron de explicar a usted en los prostíbulos. El feminismo a todos nos da lecciones, a mí el primero, y la gran diferencia entre ustedes y nosotros es que nosotros asumimos los errores cuando se cometen y actuamos en consecuencia. El feminismo no se predica, señor Sánchez, se practica. Este gobierno apoya a las mujeres y si hay una amenaza es la coalición negacionista que forma usted con el señor Abascal. E así seguiron nas preguntas aos ministros. El machismo y el acoso sexual es estructural en su partido y en su gobierno. O ministro de Xustiza di que entende a decepción de moitas mulleres ante os casos que saen á luz. Nos duelen y nos avergüenzan y nos repugnan, créame. Pero tamén defende a reacción do seu partido. Tras este debate, tanto o ministro de Xustiza como o presidente acudiron a Zarzuela, onde Teresa Pera Mato prometeu ante o rei o seu cargo como nova fiscala xeral do Estado. Sustitúe a Álvaro García Ortiz, condenado polo Tribunal Supremo a 2 anos de inhabilitación por revelar segredos da parella de Isabel Díaz Ayuso. O Goberno renuncia a fondos europeos por falta de apoio para aprobar algúns programas. Son partidas que forman parte do plan de recuperación. Un 37% quedan en Bruxelas por ese motivo. Aínda así, poderíamos recibir uns 1.100 millóns sempre que se aprobe un aumento dos impostos ao diésel. Dos fondos europeos fala hoxe en Bruxelas o presidente da Xunta. Rueda defende que as rexións poidan participar no deseño e na repartición dos cartos. E en concreto pide tamén que se manteñan asignacións específicas para a pesca e a agricultura. María. Sí, Alfonso Rueda advertiu hoxe aquí en Bruxelas do impacto que tería para Galicia a perda dun fondo propio de pesca. Lembrou que somos unha das principais potencias pesqueiras en Europa e que sen ese apoio financiero o sector quedaría exposto a produtos importados que non cumpren cos estándares comunitarios. Tamén reclamou garantir unha PAC, unha política agraria común forte que permita modernizar as explotacións e tamén asegure o relevo xeracional no campo. Alfonso Rueda, que exerce como presidente da delegación española do Comité Europeo das Rexións, participará esta tarde no plenario do Comité aquí no Parlamento Europeo, onde xusto agora mesmo estánse xuntando para unha foto familiar de toda a delegación española nun día importante aquí na capital comunitaria para as negociacións dos próximos fondos europeos. Fronte común de comunidades, municipios e eurodiputados populares e socialistas ante o próximo marco financeiro da Unión Europea. O presuposto comunitario 2028-2034 debe manter a descentralización dos fondos e que as rexións participen no deseño e repartición dos recursos. Este exemplo de unidade de España pode ser bo para que se estenda a outros países e facer máis forza, máis masa crítica. Alfonso Rueda espera que a Comisión escoite a petición de España. De non ser así, defende que debe mellorar a relación entre goberno e comunidades para non repetir erros como cos fondos de recuperación. A recentralización non é boa. Un Estado tan descentralizado como España demostrou que se desenvolveu moitísimo máis traballando de xeito descentralizado. Volvo o exemplo dos fondos Next Generation. Galicia exixe tamén que nos próximos presupostos comunitarios non desaparezan os fondos específicos para agricultura e pesca. Nos deixaría en moita peor posición respecto á soberanía alimentaria na que tanto insistimos de tan necesaria e, sobre todo, habería que seguir comprando produtos pesqueiros de fora
e eso nos colocaría, do punto de vista da competencia, nun lugar demoledor. Posturas moi diferentes as que defenden patronal e sindicatos sobre canto debe subir o salario mínimo en 2026. A patronal ofrece o 1,5%, mentres que os sindicatos reclaman ata un 7,5%. Coa mesa de negociación aínda sen data, os empresarios abren o debate da revalorización do salario mínimo interprofesional. Podía ser la subida a cero, porque tenía que ser cero, pues hemos planteado, bueno, por lo menos que sea la que se ha planteado con los funcionarios. Din os empresarios que o salario mínimo xa se sitúa por riba do 60% do salario medio, polo que limitan a suba a un 1,5%, unha cifra moi por baixo do obxectivo das organizacións sindicais. Nuestra propuesta es que se suba el salario mínimo interprofesional un 7,5% y que el salario mínimo interprofesional pueda empezar a cotizar a Hacienda. O cálculo do impacto tributario na contía do salario mínimo será unha das bases do informe encargado polo Goberno un comité de expertos que servirá como punto de partida das negociacións. Si el Gobierno de España o una parte del Gobierno decide que tribute el salario mínimo, compénsese la subida salarial y que sea mayor. Si es con tributación, ya les digo que la subida pues va a ser relevante. A proposta dos sindicatos deixaría o salario mínimo nos 1.273 euros brutos en 14 pagas, case 90 euros máis respecto do actual. Aquí en Galicia anunciase unha partida de 2 millóns para que mozos galegos que viven no exterior volvan para cursar mestrados. Crear unha mesa técnica permanente que poida facer un seguimento trimestral dos avances obtidos. E o noso obxectivo final é que todos aqueles que queiran vir de fora a Galicia pois poidan ter esa forma rápida de homologar os seus títulos para que canto antes estén no mercado laboral galego, como digo, nesa política de atracción de talento que defendemos. Entramos no segundo día de folga de médicos contra o Estatuto Marco que prepara o Ministerio. Piden un estatuto propio que recoñeza as súas singularidades, negociado polos propios médicos. Din que agora mesmo a situación xa é insostible. Reclaman unha reducción das xornadas e das gardas e lembran que un médico canso é un perigo para os pacientes. Que estamos siendo tratados injustamente en el nuevo borrador, que seguimos con una jornada complementaria que nos discrimina, que nos agota, que no contempla descansos proporcionados, que no se incluye para la jubilación anticipada ni cotiza para nuestras pensiones. Esa folga de médicos que segue ata o venres afectou na xornada donte a 13.000 doentes en Galicia entre consultas, probas diagnósticas e cirurxías. Hoxe o seguimento foi, segundo os convocantes, do 80%, do 21%, segundo datos do Sergas. A Ministra de Sanidade, en este caso, pues, faga un esforzo, por favor, para que esta situación de folga durante 4 días en unha peor época de ano pues non volva a repetirse, ¿no? Que falar con os médicos e falar con os sindicatos médicos para intentar chegar a un acordo antes posible. Non podemos estar así con folgas continuamente en medio de unhas categorías profesionales despois de outras, porque, insisto, os grandes perjudicados son os pacientes, ¿no? Galicia, Asturias e Castela e León alíanse para reclamar a supresión das peaxes na AP9 e na AP66, que son as vías que transcorren por estas comunidades. A conselleira de Infraestructuras e o representante de empresarios galegos reuníanse neses territorios cos responsables respectivos para denunciar o pago por usar esas infraestructuras. De gran oportunidad para que en el ámbito político se tomen decisiones que palíen este problema, insisto, que se decidió hace más de 20 años, pero que ahora podemos revertir. Y si no es así, pues dar toda la batalla. De esa oportunidad de rescate toda vez que sale a bonificar hasta el final del periodo concesional y rescatar esa concesión, aprovechar esa oportunidad de este dictamen de la Unión Europea de ser valiente y de proceder a ese rescate no solo de la AP9, sino también de la AP66, que supone esa gratuidad y ese necesario desarrollo económico para estas comunidades autónomas. Chegar en hora ao traballo ou ao lugar de estudos volveu ser hoxe complicado para os viaxeiros do tren no Eixo Atlántico. Con 40 minutos de demora saía o tren Coruña-Vigo das 8 da mañá. A incidencia súmase a de onte en Ferrol. Alí unha vintena de pasaxeiros quedaban tirados na estación esperando por un tren con destino á cidade herculina. Compramos unha para un coche, probamos e, bueno, en principio vai ben. Non sei, hai que probar. Dudo si efectivamente merece a pena andar cambiando os triángulos por eso.
A dúbida de moitos condutores ten que ver coa visibilidade cando faltan 20 días para que a nova baliza sexa obrigatoria para sinalizar accidentes de tráfico. Pois moitos cuestionan que a luz se vexa ben, sobre todo se é de día. Nos minutos imos comprobalo. Unha muller de 43 anos morreu na UCI do hospital onde levaba 3 días ingresada despois de que agredise a súa parella na localidade valenciana de Catarroja. Horas antes de morrer, o agresor, un home de 48 anos, pasaba a disposición da xustiza. Quedou en liberdade con medidas cautelares. Agora, a decisión pode ser revisada pola autoridade xudicial. E hai novidades no caso da Clínica Dental de Alcira, onde trataron unha nena que morreu e outra que estivo varios días ingresada. A policía investiga o anestesista, pero por outro caso máis, un terceiro caso, o dunha nena que se dou noutra clínica, pero que tamén tivo complicacións. As inspeccións realizadas nas clínicas dentais onde o anestesista que sedou as nenas de Alcira prestaba os seus servizos permitiron descubrir un terceiro presunto novo damnificado. É un neno, a idade non se facilitou, que sufriu complicacións despois de ser atendido polo mesmo especialista nunha clínica de Paterna. De demostrarse que a reacción do menor estivo causada por unha mala praxe do anestesista, a xuíza de Alcira que instrue a causa podería imputarlle un novo delito de lesións. Acumularíanse aos de homicidio e lesións por imprudencia profesional e omisión do deber de socorro polos que está a ser investigado despois da morte da pequena de 6 anos que sedou na clínica de Alcira. A outra víctima, de 4 anos, quedou intoxicada e pasou 12 días no hospital. O anestesista, que permanece en liberdade con cargos, está a ser investigado tamén como autor dun presunto delito de furto por sustraer os fármacos que utilizaba do hospital onde traballara anteriormente. O pequeno Luca, o neno de 4 anos, falecido hai unha semana en Almería, sufriu agresións físicas e sexuais ata a súa morte. Consta no auto que ordenou o ingreso en prisión da súa nai e da súa parella actual. Segundo o relato do xuíz, o investigado maltrataba e golpeaba de forma habitual o neno, posiblemente co coñecemento da súa nai, malia que tiña unha orde de afastamento tanto dela como a do pequeno. Derrapaxes, arrancadas, viraxes, petardeos que fan retumbar literalmente as casas, esa é a madrugada de cada fin de semana en Poio. A Policía Local acaba de identificar algún dos participantes grazas aos vídeos dos veciños. Quecen motores e a correr. Arranca o circuito de rotondas por Poio. Con quietinhos, con o coche, cando chegas aí, pero a corte, Cítanse conductores con vehículos que teñen certa cilindrada co fin de percorrer o municipio facendo derrapaxes nas glorietas, 1, 2, 3, 4 rotondas e levando a cabo unha condución temeraria. Arrancadas bruscas, coches que converten en paralelos trompos e derrapes. Os veciños están preocupados polo risco que supón. A partir de los viernes, esto aquí na avenida Nduriki es un caos de niñatos con los coches haciendo kamikaze. Dan la vuelta, uno en dirección contraria y el otro normal. Un perigo incluso para os propios participantes. Esta última fin de semana bateron 2. Entraron a la glorieta en diferentes sentidos, colisionaron entre eles. ¡Pues a mala Guardia Civil! Pero tamén están fartos do ruído e mesmo das ameazas cando lles chaman a atención. E un pouco máis lo leva por diante. E hai persoas peatones, hai animales, que tu protestas porque a certas horas que estão batendo os follões aqui na porta da casa, a un diz, mira, ve cá. Grazas á colaboración da veciñanza, a Policía Local ten identificado algunha matrícula. Non é de Poio, pero non ven de lonxe. En Toledo, a Garda Civil desartellou unha banda especializada en roubar a mercadoría dos camións. Cortaban as lonas para facerse con electrodomésticos e os produtos que tiñan. A raíz do aumento de roubos en camións estacionados en áreas loxísticas e de servizo de Ocaña, en Toledo, as pescudas policiais foron confirmando que detrás había unha organización criminal moi estruturada que planificaba as operacións e actuaba tamén en Madrid e Guadalaxara. Especializáranse en roubar mercadorías de alto valor como electrodomésticos, cobre, placas solares, pezas de automoción ou produtos farmacéuticos. Resgaban as lonas dos camións para facerse co material e logo almacenaban un tempo en polígonos industriais ou trasteiros de alugueiro antes de distribuílo no mercado negro.
A Garda Civil detivo en total 12 persoas, as que vinculan con 22 roubos, e recuperou parte da mercadoría sustraída, incluídos 3 camións de gran tonelaxe e un turismo. Estiman nuns 800.000 euros o valor de todo recuperado. Contámoslles tamén outro asalto, este en Lugo, un vendedor da Once. Sufriu 2 veces no mesmo día o asalto e ademais a punta de navalla. Había uns días que se estreara como vendedor da Once, despachaba boletos a pé de rúa, cando se achegaron 2 homes a pedirlle se lles daba cambio. Era unha trampa, polo que viñan era pola recadación. Conseguírono, pero non quedou aí a cousa. Foi abordado en 2 ocasións, nunha delas chegaron a esgrimir unha navalla de maneira intimidatoria. Desde a Once, dignos que se trata dun caso puntual. Tamén o confirman os vendedores. Monse leva 28 anos traballando neste quiosco da Praza de Santo Domingo de Lugo. Tamén non é igual estar nun punto de venta como nun quiosco. Dentro dos quioscos teñen un sistema de seguridade que lles permite pecharse e avisar á policía. Hoxe tampouco é doado que lles coen billetes falsos, unha estafa que antes era frecuente. Agora tamén estamos xa máis preparados, que xa temos a máquina xa nos detecta os billetes no TPV logo. As situacións hai que vivilas para saber como se reacciona. Pero bueno, trataría de defenderme nun primer lugar. Logo despois, pois, ante la vida, el dinero. A raíz dos asaltos, o vendedor tivo que ser recolocado noutra zona de venda da cidade. Non o coñezco porque realmente acaba de empezar. Leva nada, días. Levaba días o pobre chaval, que, bueno, foi unha situación seguro que para el bastante desagradable. O ladrón foi detido no mesmo día e xa pasou a disposición xudicial. Limpar a fondo Rocho pode dar sorpresas tan grandes como a que levaron uns inquilinos en Pontevedra. Atoparon un artefacto explosivo e, claro, chamaron os TEDx que xa o están analizando. A dona lembra que no edificio viviron hai anos varios militares. Subimos o 3º andar desta vivenda de Lérez cunha das súas propietarias, Teresa Calvo. Aquí, a carón da Roldana, para subir a compra están os fallados onde apareceu o artefacto. Non pensei que sería algo en plan, pois, a mellor algunha pelexa ou algo de, eu que sei. Pois non teño nin idea, algo de a mellor algún tipo de maltrato. Pensei niso, a verdad. Non en que houbera un artefacto. Non lle sorprendeu tanto a Teresa Calvo, copropietaria do inmoble que alugara un dos terceiros hai 20 ou 30 anos a 3 militares moi novos, destinados en Pontevedra. A uns militares, sí. Eu xa topara roupa de militares. Sí, que tiramos todo a basura, claro, por suposto. Que roupa? Roupa de militares non che podo dicir, destos monos, con chapas, con cinturóns, con estas cousas, pero nada máis. Tiramos con todo. Está certa de que daquela non aparecera ningún artefacto, non? No, nin o vimos, no, en absoluto. Nin o vimos. Pero bueno, agora apareceu porque, sabe, Dios, estaba metido, parece ser que detrás dun arcón. Os inquilinos deron aviso 112, que foi quen organizou o operativo integrado por Policía Autonómica e Nacional. O artefacto ten forma de bala, aínda que as súas dimensións son sensiblemente maiores, segundo nos dixo quen o puido ver. Polo menos 19 persoas morreron despois de derrubarse 2 edificios contiguos na cidade de Fez, en Marrocos. Hai 16 feridos. Nos edificios de 4 plantas vivían 8 familias. Unha traxedia estarrecedora sacode o centro de Italia. Fíxense, un bebé de 3 meses perdeu a vida despois de saír despedido do coche nun accidente de tráfico, a pesar de ir suxeito na cadeira regulamentaria. Javier. Si, o accidente foi nas proximidades de Turín e a conductora era unha muller de 35 anos que viaxaba coa filla de apenas 3 meses. No momento da colisión, non se sabe por qué, pero a cadeira onde estaba a pequena saiu despedida fora do coche. A nena caeu na estrada onde a atropelaron uno ou máis vehículos que fuxiron do lugar. Este foi o feito que causou máis conmoción e o feito sobre o que agora investigan as autoridades por homicidio con fuga. Tamén están a investigar por que motivos a cadeira da pequena non aguantou o impacto.
Tráxico suceso esta mañá en Cabana de Bergantiños morreu unha muller atropelada, un accidente fatal que se producía contra as 11:30. Ao parecer a muller camiñaba pola beiravía cando a levou por diante un coche que adiantaba un camión. Cando os sanitarios chegaron non puideron facer nada por salvala. A chuvia é o fenómeno meteorolóxico máis relacionado cos accidentes de tráfico e que intervén en case 7 de cada 10 sinistros con mal tempo, aínda que a néboa causa máis mortos. De chuvia xa o sabemos todos e tamén de néboa Galicia anda sobrada, polo que é a comunidade con máis mortos en accidentes de tráfico con mal tempo, un 20% respecto ao total de mortos. Se temos un accidente ou unha avaría, en menos dun mes estaremos obrigados a utilizar as balizas V16 en vez dos triángulos. Con todo, segue habendo moitas dúbidas entre os condutores. O novo dispositivo V16 de previsualización de avarías e sinistros nas estradas está a xerar dúbidas sobre a súa visibilidade. Verse, tengo que decir que, hombre, ver la visibilidad no es al 100%, sobre todo si es de día o en aquellas carreteras convencionales, por ejemplo, aquellas carreteras secundarias de tramos de visibilidad reducida, una curva de visibilidad reducida. Si existe buena visibilidad, este dispositivo tendría que verse a 1 kilómetro, en un giro, en este caso, de 360 grados. A baliza ten que estar homologada e na páxina web da Dirección Xeral de Tráfico hai unha listaxe de todas as marcas e modelos certificados e en condicións normais debería ser visible. Non provei ainda. A verdade é que non me planteei eso, de se vai ser visible de día. Non teño nin idea. Cando chegue a baliza habrá que probala e a ver. Por certo, xa subiron. Están a 50 euros. Empezaban a 30. O que sí dudo si efectivamente merece a pena andar cambiando os triángulos por eso. Non o sei, en principio parecen máis seguros, non? Porque non hai que andar baixando, pero o caso é que funcionen ben. Temos pouca información sobre eso. En el momento que la encendamos el dispositivo, a los 30 segundos la tarjeta SIM ya lanza el mensaje de la geolocalización o el geoposicionamiento. Nada más, no emite otro tipo de datos. Yo la única ventaja que le veo a esta señal es la conectividad, que tenemos que ir con los tiempos. Es decir, hoy en día es la tecnología la que nos está dando ese avance. Ese aviso chegará directamente á plataforma DXT 3.0 para transmitir a localización do vehículo. Tras varias xornadas de vento e choiva, Galicia recupera hoxe a influencia do anticiclón. Por iso, hoxe moitos apostaron por vir ata puntos como Samil para gozar do sol e tamén das boas temperaturas. Un tempo que nos podería acompañar durante a fin de semana. Nuns minutos contámoslles a previsión neste telexornal, pero xa lles adiantamos que o paraugas non vai ser un complemento necesario durante as vindeiras horas. Cambiamos de asunto. Os pequenos agricultores piden ao Goberno un plan transversal para controlar a poboación de xabarís e atallar o gromo de peste porcina. A Organización Agraria de Pequenos Agricultores ve imprescindible contar cos cazadores. Jabalís pueden causar un problema de sanidad animal que pone en riesgo las explotaciones y la viabilidad del sector ganadero, en este caso de porcino, y por lo tanto hace falta un plan transversal y todas las comunidades autónomas para controlar la población de jabalís y llevarlas al nivel de equilibrio natural que ahora mismo no están. Por certo, que a mellor vaca leiteira está en Galicia, no concello coruñés de Moncero. Chamase Rocha e o seu ADN revelou que ten a mellor xenética de España. Evidentemente, isto que lles estou contando non ten que ver coa imaxe que estamos vendo, que é a unión de dúas empresas, de Feiraco e de Clun, para facerse máis competitivas coa súa unión, como digo, para a súa unión. O rural dá resposta a unha demanda histórica do sector lácteo en Galicia, como é a creación dun gran grupo lácteo galego cunha base cooperativa forte. Agora sí, queremos que vexan esa supervaca. Es na corte, pero Rocha non é unha vaca calquera. As últimas probas da Confederación Nacional de Frisoa a coroan como a vaca leiteira con mellor xenética de España. Tras sabelo, analizaron unha pequena mostra de ADN da súa orella e observaron que é a que mellores características transmite a súa descendencia, por diante de milleiros de competidoras. Míraselle todas as características, leite, grasa, tipo, todo. Enfermedades,
Agora estáse mirando o do metano. Xa o escoitaron, dende a cantidade de gas que van emitir á atmosfera ata a graxa que vai ter o leite. A xenómica permite ir seleccionando os mellores animais para reproducir no rabaño. Escollen sempre dentro das mellores nais, cos mellores toros e vaise facendo acoplamientos. Intentamos mellorar os defectos que poida ter o animal, máis que mellorar as virtudes, os defectos. É prioritario que produzcan leite, pero con calidades. Agora toca replicar a alta xenética de Rocha no resto da gandeiría e para acelerar o proceso usan os seus embrións e transfírenos a outras vacas. Senón cada ano teríamos unha cría, pero a través dos embrións conseguimos moito máis descendencia dese animal. Un rabaño de elite, froito de anos de selección nesta granxa de Monfero, que hoxe pode presumir de ter a mellor no seu equipo. E un político de Australia non deu creto cando descubriu que os seus cans deixaran entrar na casa un boi e máis un cabalo. As reses aproveitaron que as mascotas abriron a porta para coarse no salón e curiosear pola casa durante máis dunha hora. O dono descubriuno cando comprobou a cámara de vixilancia e ao chegar a casa viu que ciscaran comida por todas partes e que mesmo beberan auga dun acuario. Xa o notarían, tras os días pasados con moita chuvia, forte vento e temporal no mar, as próximas horas preséntanse solleiras. Xoel, ata cando teremos esta tregua de sol? Pois a previsión, Marta, apunta a que este bo tempo podría acompañarnos previsiblemente tamén durante o fin de semana, e todo grazas á influencia do anticiclón dos Azores, que podría deixar tamén, non obstante, néboas e mesmo xeadas. A de hoxe, en calquera caso, está sendo unha xornada de bo tempo que convida, por exemplo, a dar un paseo ou practicar algo de deporte máis se se fai en contornas como esta praia de Samil, aquí en Vigo. Unha xornada de estabilidade que comezaba con todo con chuvieiras en puntos do interior, tamén con néboas, por exemplo, en Lugo, e que foron dando paso progresivamente a estes ceos totalmente despexados. Unha xornada na que hai que dar conta, non obstante, dun aviso amarelo que aínda continúa activo por ondas de entre 4 e 5 metros na Costa da Morte. Justo casi cercano del invierno, tener un día de sol así es increíble. Dixemos, vamos hasta Samil a pasear, que xa estamos cheos de chuvia. É un regalo, non? Despois de toda a semana que levamos chove, que chove, chove, que chove. No sabemos cuándo nos vuelve a tocar un día así tan espectacular, así que hoy hay que aprovecharlo al máximo. Xusto hoxe fai 100 anos que se apareceu a Virxe de Fátima en Pontevedra. O Santuario das Aparicións é o terceiro lugar de peregrinación mariana máis visitado. Nuria. Si, só por detrás dos santuarios de Fátima e tamén de Lourdes, e con todo segue sendo unha historia pouco coñecida, porque aquí nesta Casa Colexo das Doroteas, hoxe Casa do Inmaculado Corazón de María, viviu durante máis de 20 anos Sor Lucía, unha dos 3 pastorciños de Fátima, e aquí tivo hai hoxe 100 anos esas aparicións da Virxe María e tamén do Neno Xesús. Hoxe comemorase ese centenario, deron comezo xa numerosos actos, agárdanse milleiros de visitantes durante todo este ano para ganar ese xubileo concedido pola Santa Sede, na que é xa coñecida como a Fátima Española. Esta rúa leva seu nome porque está o convento das Doroteas, onde chegou como postulante Sor Lucía, unha das 3 videntes de Fátima. Tiña 18 anos cando un 10 de decembro, pero do 1925, a Virxe volveu a aparecer diante dela. Foi na súa cela hoxe convertida en capela. 2 meses despois, outra visión. Esta vez do Neno Xesús na horta do convento, que hoxe é o Santuario das Aparicións, o terceiro destino de peregrinación mariana máis visitado do mundo. Co gallo deste centenario comeza o ano xubilar en Pontevedra. Espero que sexa un antes e un despois, porque non é coñecida para nada, nin sequera os mesmos propios de Pontevedra sabemos o que temos aquí. Por diante queda un ano en que aqueles peregrinos que visiten a Casa do Inmaculado Corazón de María reciban as grazas outorgadas polo Papa León XIV. Cada vez que ves un santuario destos donde a Santa Sede concede unha indulxencia plenaria, pois vas renovada, non vas perdonada. O
Hoxe foi o primeiro día e foron moitos os peregrinos que se achegaron ata este santuario. Y hemos venido pues a donde la Virgen se le apareció a Lucía por segunda vez. Ganar el jubileo aquí en Pontevedra ha sido especial y además muy bonito. Hoxe mismo, na celebración que acabamos de ter aí un ratiño, estaban presentes grupos de Portugal, por suposto, un grupo de Corea, grupos de África, grupos do Brasil. Xa dá unha idea da universalidade, é certo que a devoción de Fátima está moi extendida, pero veñen precisamente a este recuncho fermoso, aberto e acolledor que é Pontevedra, onde a Virxe tamén quere ter a súa casa. E que non pode faltar no Nadal na tele? Pois un artista capaz de poñernos a pel de galiña cada ano. Acompañámolo nos seus comezos. Eu non me recordo, quen se recorda? Juan sempre entra nas nosas casas arrasando. Ponnos a bailar e tráenos todo o seu cariño. E nunca ven só, sempre ben acompañado. A ver, Juan, nós o que queríamos era volver verte nun especial de Nadal da Televisión de Galicia. Anímaste? Pois sí, penso que sí. Non perdas a súa volta a casa polo Nadal, aquí, na Televisión de Galicia. Xa están comprobando, temos un día ben fermoso, pero ollo que moitas zonas do interior as néboas foron persistentes. Aínda quedan algún episodio en algún punto. Fíxense como se move a cámara que temos na rúa na comarca de Valdeorras, onde xa comezan a abrir os primeiros claros. E imos ata Ortigueira, onde xa loce o sol. É certo que o ambiente está algo máis fresco, pero dá gusto ver pois ese ceo azul brillante despois de tantas xornadas marcadas polo vento e pola chuvia. Irá clarexando ao longo da tarde dende o sur cara ao norte. Aviso en todo o litoral da provincia da Coruña polas ondas do mar de fondo. Non nos libramos dos avisos porque o venres irá de nivel laranxa e se notaron frío a mañá é normal que caeron de forma importante as temperaturas. As máximas pola contra tenden a descender un pouquiño, pero fíxense desta hora xa chegamos aos 19 graus en Pontevedra. E como sempre, despois de ser a información deportiva, falamos da fin de semana que chega da man do anticiclón. Lida o seu liderado neste 2025 cun 19,6% de cota de pantalla de luns a venres, supera en 5 puntos o seu seguinte competidor. Segundo os estudos do Estudo Xeral de Medios, a Televisión de Galicia lidera nas franxas horarias de máis consumo e reforza a súa posición como referencia entre as canles autonómicas. Nesta franxa en que se emite o telexornal Mediodía, o liderado amplíase aínda máis, cunha cota que chega ao 27,8%, 10 puntos por riba do seu seguinte competidor. No máis inmediato, o telexornal Mediodía de onte tamén liderou na súa franxa cun 15,4%. No conxunto das emisoras da Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia, acadaron 140.000 oíntes de luns a venres, 138.000 de luns a domingo, na terceira onda do EXM. A Radio Galega é a emisora pública máis escoitada de Galicia, con 107.000 oíntes de luns a venres, 103.000 no conxunto da semana. A Radio Galega Música acadou 33.000 oíntes de luns a venres, 35.000 de luns a domingo, e isto supón un incremento de 2.000 novos oíntes de luns a venres e de 6.000 no conxunto da semana. Que relación vas ter que estás a dormir? A ver, arcaico. Me levanto de la cama. Me he levantado sin ganas. Esta noche es que no he dormido bien. É un destes adeus que impacta, dos que todo o mundo fala cando se produce o home paxaro. Robert Iniesta, fundador de Extremoduro, é un deses nomes cos que non se pode contar o rock español das últimas décadas. Sen el non se pode contar a historia do rock. Faleceu a pasada noite, aos 63 anos. Foi inesperadamente, aínda que un tromboembolismo pulmonar obrigara a apartarse dos escenarios hai xa un ano. O ronsel de condolencias de compañeiros e fans é inabarcable. Sen tempo de despedir outro roqueiro, Jorge Ilegal, ímonos hoxe coa marcha de Robé. Ata mañá. Si mañana sé que estoy más delgado, he perdido las ganas. Necesito que vengas y me agarres. Necesito que vengas